En segundo lugar, tamén valoramos a manifestación celebrada onte en Santiago en contra do proxecto da mina de Touro. Neste punto, quero dicirles que nos respetamos a opinión e valoración de todas as organizacións e persoas que participaron nesa manifestación, pero neste punto o Grupo Parlamentario Popular pois reiteramos a nosa postura. Aprobamos unha proposición non de lei neste Parlamento pasado 28 de marzo, no que pedíamos que a Xunta avalíe as consecuencias e circunstancias deste proxecto dende o total garantismo legal e rigor na execución do procedemento, de forma que salvagarde o total respeto ao contorno, o estrito cumprimento da legislación e da legalidade vixente e se dote das garantías urbanísticas, medioambientais e técnicas que garante a lei. Consideramos imprescindible que o Goberno galego sexa o máis estricto posible no cumprimento das diferentes normativas, co obxectivo de que non quede dúbida alguna nin por parte dos veciños, nin de outros sectores ou entidades que poidan estar preocupados. En este sentido, queremos trasladar unha mensaxe de tranquilidade fronte ao alarmismo que se pretende difundir dende outras formacións políticas ou organizacións. Para elo a Xunta vai seguir actuando coa máxima transparencia, a mesma que se lle exixe á empresa promotora sobre este proxecto. Falo de alarmismo porque onte o voceiro de Marea, Luís Villares, falaba de envenenar. Eu lle pido ao señor Luís Villares que non envenene a situación, nin envenene a poboación coas súas manifestacións, xa que este proxecto está pendente de 15 informes técnicos e dunha declaración de impacto ambiental. Todos eles terán que ser emitidos por técnicos e non por políticos. Por tanto, non podemos falar de que os que van a emitir eses informes poidan envenenar ningunha situación. Así que lle pedimos responsabilidade aos grupos da oposición e fundamentalmente ao señor Villares para que non envenene a sociedade. Ante situacións extraordinarias, a señora presidenta da Diputación de Pontevedra debería de ter algunha actuación extraordinaria, porque se a Diputación de Pontevedra non pode asumir ningún tipo de responsabilidade nin axuda a un concello que se ve nunha situación extraordinaria, o mellor que pode facer é botar a chave, pechar a Deputación e dedicarse a outra cousa, porque se non están para atender estas situacións xa non sabemos para que pode estar. Nos o que si manifestamos é a nosa satisfacción porque a Xunta actuara dun xeito rápido, fíxose unha orde en tempo récord, con 7,5 millóns de euros, que contrasta, insisto, coa postura da Deputación de Pontevedra e tamén as xestións que se teñen feito diante do Goberno estatal para declarar Tui como zona afectada gravemente por unha emerxencia de protección civil, que así se lle chama agora, e non zona catastrófica, como din algúns que deben de estar aínda na política do século pasado. Nos, frente a isto, imos facer dúas cousas. Primeiro, imos presentar unha proposición non de lei para instar o Goberno central a que regule a corresponsabilidade parental, custodia compartida, xa que, segundo o informe da Comisión Mixta de Dereito Civil de Galicia, é o Estado competente para regular esta materia civil. E, en segundo lugar, hai cuestións dentro da iniciativa legislativa popular que creemos que podemos introducir igualmente dentro dos recursos e dos instrumentos para apoio ás familias para casos de tutela compartida, de corresponsabilidade parental. En este sentido, pois tamén imos valorar mellorar eses instrumentos ou incluso poñer en marcha algúns recursos que apoien a tutela de corresponsabilidade parental, xa que temos outro instrumento legislativo que así o permite, que é a Lei de Familia e Menores. Convoque o Congreso, que está vendo unha reunión en Madrid para esa convocatoria e, a parte que produzca, pois nós non podemos tampouco manifestarnos, o presidente non se ten manifestado a que se produzca esa. Bueno, moi bons días a todos e a todas.